va a vestir.
A noite de bodas consumaron? Sí, eu consumín. No, que se consumaron os dous xuntos. Cada un consumiu o seu. Va, deixo, vou na recoñecer. Ah, que non me recoñece? Ai, muller, que son a casi. Pois xa levo aquí un cacho. Claro que sí, señora gilipollas. O que vou facer é facerlle unha revisión. Ah, non. Fai falta que me revise que eu non lle toquei a nada, Non lle toquei a nada. Señora gilipollas, fago a favor de sentarse. Vostede traballa? Eu antes era abogada. Xa se lle nota, sí. Agora teño unha pensión. E a pensión te larga? Nun cuarto piso. Bueno, un pouco sí. Bueno, moito, pa que nos imos en Granada? Pero non se preocupe, que xa decía a miña mamá que co guapo non se come. Claro que tamén dicía o meu papá que co feo que se quitan ata as ganas de comer. Mire, señora, cando cheguei aquí traía moitas dores, pero é que agora vai me acabar con brazo, Pois si que é vostede antipática. Mira, e antipática. Non me extraña que non teña noivo. Moi boas. Pipas ou tardes? Señora, o psiquiatra está dúas consultas máis abaixo. Que pase o primeiro. Si que trae malas culpas, oxe. Non hai primeiro. Como que non hai primeiro? Hai primeira. Por que pasa primeira? Oh, que confusión tonta. Moi mal asunto, se pinta moi mal. Eso é un quiste boleta. E eso que é un quiste boleta? Pois que loita na breta. Eso é grave, oh. Bueno, tuve unha parente miña. Pensaron que iba a morrer. E ainda durou 3 meses, 3 meses. Ai, menos mal, pensei que era algo malo. E agora que hai que facer? Pois, hai que obrar. Así que vou lle dar ver para o 22 de agosto do ano que ven. Pero eso é dentro de moitísimos meses. Ese daquela xa estou morta. Pois esta morta xa non fai falta. Que veña, que dese que pintiña, calindiña, donde está, que non pasa nada. Non se preocupe, non se preocupe. E mentras tanto se me doi, que fago? Pois non aprete. Pero é que se non aprete, non cabo. Pois coma almexas, moitas almexas. Verá como xa non ten que apretar. Vale.